O Concello de Cambados sumouse ás celebracións do Día Mundial da Biblioteca, unha data que ten como obxectivo resaltar a importancia destas edificacións e dos seus traballadores, así como fomentar a lectura. Hoxe estamos celebrando o Día das Bibliotecas Escolares, a verdade que é un día moi importante para, bueno, pues todas esas persoas que están relacionadas no mundo dos libros e sobre todo tamén para os nenos e as nenas, para que teñan, bueno, pues esa forma, non, de fomentar a lectura dun xeito totalmente diferente ao que están acostumados, e con medio destas actividades pues é unha forma de facilitar e de promover pues a lectura de libros. A actividade comezou coa lectura dun manifesto por parte do alumnado do CEP Magariños e outro da alcaldesa Fátima Val e a edil Cruz Leiro. A continuación, os estudantes de primeiro a terceiro de primaria do centro gozaron do espectáculo Maxa e Libriños con Leo Leiño. E bueno, temos unha actuación de Leo Leiño, que a verdade os nenos están encantados con esta actuación de Maxa, porque para eles tamén é algo totalmente diferente ao que están acostumados aquí dentro dun centro educativo, dentro do que é o seu horario escolar. E bueno, pois é unha forma, xa digo, de promover, de promocionar a lectura de dos libros, que hoxendía coas novas tecnoloxías parece que están un pouco esquecidos. No acto participaron en total 95 alumnos de 6 a 9 anos. Esta actividade permite que os máis pequenos entren en contacto coa lectura. Sí, porque é como enganchalos a lectura, a seguir lendo. Entonces, para estas idades, sobre todo idades tempranas, esa maxia que che provoca a lectura, pois para eles é un punto de partida de cara a seguir lendo. O evento ia ter lugar no auditorio co alumnado do Magariños e do Santomé, pero o mal tempo obrigou a dividilo. Hoxe realizouse no Colexio de Magariños e o vindeiro luns terá lugar no Colexio de Santomé.